Artesanía, música, exposicións, obradoiros, gastronomía e, sobre todo, moito mar. Muros inicia hoxe ata o próximo domingo as xornadas de cultura mariñeira Muros Miromar. A deste ano é a súa 13ª edición e o programa é do máis completo. Son 3 días intensísimos, con moitísimas actividades moi variadas, onde hai prácticamente de todo, para todas as idades e para todos os gustos. Porque hai mercado mariñeiro, que non podía faltar, pero aparte deso hai obradoiros, hai exposicións, hai charlas, hai presentacións de libros, hai documentais, hai xogos, hai teatro de rúa, e podería seguir así hasta, non sei hasta cando, non? Porque a verdade é que están todas as rúas cheas de xente e de actividades que facer. Entón, bueno, é a ocasión ideal para disfrutar do casco de Muros e da súa beleza, que está especialmente resaltado con esta ambientación. Sen dúbida, un dos aspectos máis relevantes desta celebración radica na implicación de todos os muradáns. Un feito que destacan dende o propio concello e que fai que a festa teña un maior protagonismo. Eso é importantísimo e que, de feito, sen esa participación, sen a implicación da xente, non sería posible facer unhas xornadas como estas. É imposible toda esta actividade sen a implicación da xente tal cual está. É que o bonito é que a xente engalane a fachada da súa casa, que engalane a súa praza, que participe nas actividades, en todas as actividades. As exposicións que hai, case todas, son de materiais organizadas, feitas por xente do pobo, por asociacións e por xente do pobo, salvo unha que temos a sorte de contar a través do GAL, por unha exposición sobre a pesca do bacalao, na fábrica de sel do Museo de Illavo, que, bueno, hoxe será a inauguración, pois salvo esa, todas as demais son feitas por xente do noso concello, e iso é algo que non hai cartos que o pague, é dicir, o concello de por sí sería incapaz, por moitos cartos que pusera a exposición, sería incapaz de facer todo o que hai, porque a variedade que eso supón é imposible que un concello solo o faga, e iso é a particularidade tan especial que teñen estas festas de Muros Miromar.